vivimos como jañáns. Aquí, en Galicia, nadie vai mesas separado. Aquí vamos todos xuntos. Joder, como cheira, aquí. Xa non vai. En calquer momento, en calquer instante, os alumnos do instituto buscan un rincón para xogar a partida. E a veces tamén beben alcohol. O 22. Eu vou con todo. Truco. Que chaval, gostas de Tito Ciclaos, Faltan miedos. Desconfío. Tío, Arrastro. chúpate un par. Ei, que hora tes? Faltan 2 minutos. Chúpate un par. Nós somos galegos, polo tanto, improvisamos un campo de fútbol en calquer lugar. Fora do xogo. Nos centros de ensino galego secundario, o índice de expulsión é superior ao 63%. Esto é Galicia, esto é Rianxo, un pobo único. ¡Viva!